alumnos do Colexio Vilas Alborada e vamos facer un programa sobre a alimentación e o comercio xusto. Para iso imos entrevistar a unha serie de persoas. Vamos a ir á tenda de comercio xusto aquí en Santiago de Compostela e imos ir á zona das Hortas de Belvís. Estamos diante da tenda Panxea con Esteban González para coñecer un pouco máis sobre o comercio xusto. Poderíasme explicar de que trata o comercio xusto? Bueno, o comercio xusto, digamos que é un xeito de operar comercialmente fora das canles habituais. Os produtores teñen moi pouca forza, moi pouco valor e moi pouco peso dentro das relacións comerciais das grandes producións, é dicir, na maior parte do precio final que un consumidor paga dun produto, a maior parte dos beneficios están nas canles de distribución, non no produtor inicial. Entón, o comercio xusto é unha relación que se coñece como de norte a sur, é dicir, onde os países do norte son os que crean estas canles de distribución con países do sur en vías de desarrollo, subdesenrolados e demais, na que prima varios puntos, é dicir, en primeiro lugar, darlle un peso específico aos produtores, a que eles deciden, de xeito conxunto, o precio que se vai a pagar por ese produto, que sexa un precio xusto, para que a eles non só lles permita vivir, sino que tamén lles sirva para investir nas súas propias comunidades. Son acordos comerciais a longo plazo para que iso tamén lle dé un peso específico e unha tranquilidade a esas persoas. Hai unha relación de prefinanciación, é dicir, hai un pagamento por anticipado dun mínimo dun 50% dese produto, o cuidado precisamente ao medio ambiente, non levar a cabo comportamentos invasivos, a preferencia sobre produtos ecolóxicos, esta prohibición tamén dun traballo infantil, esta prohibición dunha explotación tanto infantil como laboral de calquera persona, a igualdade salarial e a igualdade no traballo entre home e muller, a liberdade de asociación, neste caso tamén falamos de temas de sindicatos e demais. Basicamente estes son os principais puntos que defende o comercio xusto. Que tipos de produtos vendes? Bueno, nós estamos encarados en non son no comercio xusto, sino que no comercio xusto nos parece unha parte moi importante e a base fundamental do noso traballo. Dentro disto hai produtos que son moi coñecidos dentro do comercio xusto, como son o café, o cacao ou o azucre. Hai moitos máis produtos que se están a elaborar, como é artesanía, como son caramelos, como son piruletas, produtos de alimentación como a quinoa ou o arroz, é dicir, hai unha múltiple variedade dentro do produto de comercio xusto. E de onde venen os produtos que vostede vende? Bueno, principalmente son o comercio xusto é a relación entre norte e sur, entón todos os produtos de comercio xusto veñen de países os que chamamos do sur, é dicir, América Central, América do Sur, África e Asia. Que é o que máis coñece a xente? Bueno, neste caso, o que máis coñece a xente, o máis coñecido, normalmente sempre cousas como o café ou o té. Tal vez unha das cousas que máis se vende é o que nos chamamos a panela, que é un tipo de azucre sin refinar. Cantas persoas venen a visitar o comercio xusto? Bueno, nos levamos moitos anos aquí en Compostela traballando neste eido e vamos notando que pouco a pouco vai crecendo a importancia non só do produto de comercio xusto, sino, digamos, do produto ecolóxico, do produto de cercanía, dos principios que se basan digamos, todo o principio da soberanía alimentaria, é dicir, onde o consumidor cada día máis comeza a preocuparse da trazabilidade de todo o produto. Non se limita a mercar algo, sino que comeza tamén a preocuparse por que ese produto, de onde ven, que condicións ten. Entón, isto está levando a que pouco a pouco o acceso do público a este tipo de comercio vaya ampliándose. ¿Sabes lo que es el comercio justo? No.
No. No tengo ni idea. No. Comercio xusto non. Teño unha idea, pero non sei se estou no certo. Penso que a compra de alimentos ou de roupa que están feita de maneira legal, non, que respeta os dereitos, non sei. Sí, non? Sí, o comercio xusto é unha plataforma, un tipo de comercio que traballa con países en vías de desenvolvemento e, sobre todo, traballan para ofertar ao cliente un bo produto con un prezo xusto, que non revirta ese prezo xustamente nos que o producen. Tes produtos de comercio xusto na túa casa? Sí, Como cales? café. Normalmente dos produtos de tendas pequenas así sí que suelo comprar, sobre todo de comida e cousas deste estilo. Se encuentran en pocos sitios. De momento solo es fácil encontrar el café. Cando vai mercar produtos de alimentación, en que se fixa? Pois normalmente en que non teñan ningún cantos menos componentes así artificiais, últimamente sí que están fixándome en eso máis. Depende del tipo de producto, muchas veces en el precio. Na orixe, porque sexan produtos galegos, Por qué? para apoyar o produto nacional. Pues no sé, a ver, pues puedo fijarme en el precio y también la calidad que me pueda dar por el precio que pueda tener. Yo fijo primero los precios y la calidad de los alimentos. Pois a verdade é que no prezo, bueno, tamén na calidade, pero bueno, non compro, o sea, non me fijo se de comercio xusto non, a verdade. Fíxome que estean frescos, que teñan unha certa calidade e no prezo tamén. Pois no prezo depende do sitio onde veñan. Se de aquí, pois, mellor. Sabes onde ven a comida que compras? Alguna. El 50% de lo que compro sé de dónde y el otro 50% no. Algunhas sí, porque algunha teño a sorte de que meu abuelo ten unha horta, entonces moitos ven dali, en plan, pois patacas, os tomates, así, e outra, pois non, claro, no súper non sei de onde ven. É mellor mercar produto de temporada? Este es para ti. No tengo ni idea, la verdad, de cuándo es la temporada de ninguna cosa, así que directamente lo veo y lo compro, ¿sabes? No sé, no me rayo con esas cosas. En realidad sí que se raya porque va al mercado y pregunta a las señoras del mercado que te venden los alimentos qué comprar, entonces no se raya directamente, pero pregunta a quién sabe y eso sí que lo haces. Sí, porque así evitas que haya unha sobreexplotación para que teñan os outros produtos en tempos que non son. Sí, siempre que se pueda hay que consumir productos de temporada, porque son más frescos. É moito máis sano, comes os alimentos que che fan falta en cada momento do ano. A natureza é moi sabia, xa che vai dando o que precisas. Son mellores os produtos da horta ou do supermercado? Da horta. Son máis naturales, non? Well, I don't cultivate anything, we just cultivate honey at my home, no vegetables. Home, mellor son os da horta, e de feito na casa de meus pais temos unha horta e plantamos tomates, verduras de temporada, e se hai froita da horta, comemos a froita da horta, de temporada sempre. Ola, estamos aquí para facerlle unhas preguntas a Eladia, unha chica que traballa nas hortas de Belvís. Como xurden estas hortas? Pois foi unha iniciativa do Concello xa hai case 10 anos que decidiron que estes terreos era bon que os utilizasen os veciños para tirarlles proveito. Poder plantar aquí plantas comestibles, basicamente. Vostede aquí vende os produtos ou os come os... Non se poden vender, isto é únicamente para autoconsumo, non? A xente que plantamos aquí non o podemos vender. Podes regalalo ou compartilo, pero vendelo non se pode. E vostede come san? Eu intento comer moi san. Todo o que colleito e incluso cando non teño da horta, pois intento facer unha ingesta de alimentos moi equilibrada.
Vostede que recomenda? Os produtos de preto ou os produtos de lonxe, de grandes superficies? É obvio que o comercio de proximidade sempre hai que apoialo, porque non, primeiro, moito menos contamina moito menos, non hai transporte case de por medio e non gastamos tantos recursos para os nosos alimentos. Entón non están en cámaras, a conservación é de outra maneira, sempre son máis frescos, non? E incluso se xa os ves medrar, pois sabes, desde o momento que o sementas até que o tes no plato, sabes toda a súa traxectoria, non? Pero de non poder ter algo así, que non todos os veciños de Santiago poden ter unha horta, polo menos comprar produtos frescos de tempada e de proximidade. Os das grandes superficies, a parte da cantidade de envases que empregan, non temos por que comprar 3 leitugas xuntas porque seguramente unha se nos estrague, non? E veñen metidas nun plástico e a súa vez nunha cámara e a súa vez desde moi lonxe gastando combustible e contaminando, entón o mellor é comprarlos frescos e acostumarse xa a levar algún tipo de carriño ou bolsa de papel para ir comprar e mesmo levar friameiras para comprar produtos a granel, non? É necesario eliminar envases dos alimentos xa.